A Audiencia Provincial de Pontevedra non xulgará ata o 22 de xaneiro de 2018 os tres acusados de filtrar información clasificada e secretada da Garda Civil a diversos grupos criminais, entre eles organizacións dedicadas ao narcotráfico. Dous dos acusados eran axentes do Instituto Armado na Comandancia de Pontevedra. O terceiro estaba vencellado co narcotráfico. A vista estaba prevista para hoxe, pero finalmente atrasouse por cuestións organizativas e técnicas. A súa celebración complicouse porque un dos abogados do caso é tamén letrado noutro xuízo da audiencia, no que se xulga o crime de Arbo. Debido a varios retrasos neste proceso, non foi posible realizar varias probas por videoconferencia. Para os dous gardas civís, a Fiscalía de Pontevedra solicita 11 anos e medio de prisión por un delito continuado de revelación de segredos en concurso medial cun delito de encubrimento e dun delito contra a intimidade cometido por funcionario público no seo dun grupo criminal. Tamén solicita que sexan suspendidos de emprego durante 3 anos e inhabilitados de xeito absoluto durante outros 12. O terceiro dos acusados, veciño de Vilanova, enfróntase a unha petición de 7 anos de cadea por un delito de revelación de segredos e outro de integración en grupo criminal. O fiscal considera que os tres eran membros dun grupo criminal que tiña por finalidade obter información secreta e datos persoais das investigacións da Garda Civil para pasala despois a terceiras persoas, en moitos casos afectados polas investigacións. Estima que estas prácticas puideron desenvolverse dende febreiro a xullo de 2013 polo menos.